primer lugar, enhorabuena por el Sport, porque é una magnífica imaxe que todos temos que ter en conta, ¿no? que todo, hay gente en Galicia que pode ser o Depor, que pode ser o Celta, esa rivalidade ten que existir, e cando non exista, pues, non será bo para Galicia, pero ten que ser unha rivalidade sana, e que todos podamos ir ao campo, como me dixeron. Con noso fillo, con noso sobrinho, con noso fillado, e podamos ir tranquilos, cada un caso a camiseta, compartir esos 90 minutos, e ao final que un marche máis contento que o outro, e poder disfrutar na casa, e que haya esos piques sanos, sempre de rivalidade, e a verdade que bueno, seguir con este proxecto de Posible Sin Ti, creo que é interesantísimo para todos, para que a xente se conciencie que o deporte non é violencia, sino o deporte é unha cousa que queremos facer por amor e que temos sempre presente. Entón creo que a violencia non ten que estar no deporte, menos non debe entregaremos, non? Entón creo que esta campaña creo que está tendo moito éxito, xa sigo moito tempo, para que a xente se conciencie que o deporte e os derbis non é unha violencia.